A historia de Rianxo vai estreitamente ligada á literatura, dai o importante peso da Feira do Libro nesta localidade que cada ano atrae a milleiros de visitantes. Nesta edición son 8 as librarías participantes que ofrecen as principais novidades editoriais cun desconto do 10%. Este ano temos unha máis, 8, o ano pasado eran 7. En todas as feiras do libro a Federación ten o 10% de desconto. Ademais de adquirir libros, as persoas que se acheguen ata Rianxo de aquí ata o domingo poderán participar nas numerosas actividades enmarcadas na programación da feira, que coincide ademais coa Festa da Xouba. Temos presentacións literarias e actividades infantís bastantes este ano porque son sempre as que máis xente atraen ás feiras. Este mediodía arrancaba oficialmente co acto inaugural e a lectura do pregón a cargo de Anxo Angueira. O mestre de cerimonias destacou a importancia destes eventos para dar a coñecer os talentos emerxentes e seguir a promover os escritores xa consolidados que cada vez son máis na comarca. Eu creo que a misión dunha feira do libro é divulgar, lóxicamente, as obras dos escritores que son referentes e nunca tampouco pasan de moda, non o farán nunca. Pero tamén darlle voz ás novas voces, darlle voz aos novos estilos, darlle voz ás novas propostas, darlle voz a escritores e escritoras emerxentes que queren facerse un camiño. Aí en Rianxo, ademais, hai xa dentro destes, digamos, novos escritores e escritoras tamén xente que xa ten o seu recoñecemento, é dicir, que non só están empezando desde cero, sino que xa están empezando con forza. Entón, creo que é o sitio ideal, axeitado para que estas novas voces se poidan oír. Haberá que agardar o remate da feira para facer balance de visitantes e vendas, pero dende a Federación xa adiantaron que Rianxo sempre é un éxito, polo que o próximo ano ampliarase o número de expositores.